Producións Xoán e Xoaniña e o CEI Plurilingüe San Xoán de Filgueira presentan Pilu Pilu. Un paxariño pilu pilu cando voaba algo descubriu. Un paxariño pilu pilu cando voaba algo descubriu. Deixo de pensar, recapacitar, buscou a razón, hai que investigar. Un crocodilo que llorando está, un crocodilo que llorando está. ¿Qué le pasará? ¿Qué le pasará a ese crocodilo que no para de llorar? ¿Qué le pasará? ¿Qué le pasará a ese crocodilo que no para de llorar? Llora lunes. ¿Qué le pasará? Llora martes. Algo desentomar, llora miércoles. Ten problemas de amor, llora xoves. Ten alergia ao sol, llora venres. Ñam, ñam, non ten peixes que zampar, llora sábado. Buah, buah, que lle pasará? Llora domingo. Voy a preguntar, que che pasa, crocodilo, que os teus ollos botan agua? Os luns, os martes e toda a semana. Pois mira, paxariño, isto é o que me pasa. Os restos de comida come as modas picadas. Non teño mondadentes, nin pepillo, nin pasta. O paxariño, tras a conversación, decidiu o crocodilo axudar co seu peiteiro a súa boca a limpar. É moi importante a higiene bucal. É moi importante, é moi importante, é moi importante a higiene bucal. E ao final, tras o gran festín, esta pillará. Foi super feliz e aprendeu moito por investigar os grandes beneficios da simbiose animal, os grandes beneficios de un amigo axudar.